O alcalde José Carlos Vidal mostrou a súa satisfacción pola adquisición para o erario municipal desta construcción, coñecida como a Casa da Cadea, por un importe duns 148.000 euros. Aínda que a súa compra xa fora aprobada no anterior mandato, non puido materializarse ato de agora, unha vez realizadas todas as xestións pertinentes. É un motivo de alegría, un momento moi especial para min, pois poder presentar ao pobo pois a compra desta casa, deste edificio emblemático, que penso que é algo que, desde logo, a partir de agora, é propiedade, digamos, de todo o pobo da Pobra, de todas e de todos os pobrenses. Datado a finais do século XVIII, o edificio foi empregado nos seus inicios como a cárcere, pero con anterioridade mesmo acolleu a casa consistorial. Na actualidade só conserva a fachada orixinal, aínda que a parte traseira dispón dunha parcela duns 220 metros cadrados. Dende o Concello xa estudan os seus posibles usos futuros, barallándose varias opcións. Ora falta darlle un uso, vamos a ver, estamos traballando, hai dúas opcións. En principio, a min personalmente gústame o tema de facer un museo de historia local aquí neste edificio, a ver como se pode artellar eso. Tampouco descartamos a posibilidade de que poda ser un edificio dedicado á Biblioteca Municipal. Igual é un pouco pequeno, pero bueno, estamos aí mirando que dúas opcións, cal desas dúas opcións pode ser a máis interesante. O Concello estuda tamén diferentes liñas de financiamento a través de distintas administracións públicas para a súa rehabilitación e posta en valor.